O albariño gundián de Adegas Valdés é o mellor da colleita do 2019 en Rías Baixas. Así o recoñeceu o panel de cata que se encargou de valorar os que se presentaron a cata concurso do albariño 2020. Completan o podio Noelia Bebelia de Adegas San Salvador de Soutomaior e Pionero Macherato da Adega de Portas Viña Almirante. Hay una cooperativa pequeña, hay 3 vinos de 3 subzonas distintas, lo cual es también bueno que todo el mundo esté haciendo hoy vino de primera calidad y en definitiva yo creo que es una representación del buen trabajo que se está haciendo en la denominación de origen por parte de todas las bodegas. O anuncio dos 3 mellores albariños Rías Baixas do 2019 celebrouse onte en Cambados e foi completamente diferente a anos anteriores. Foi un acto só aberto a autoridades e prensa, pero todos destacaron a importancia de manter esta acción na programación do albariño. Entendíamos que este ano, o albariño 2020, tiña que manter ese espírito, esa tradición, sobre todo dos actos centrais e principais do que era a festa do albariño, que este ano quixemos de quitar esa palabra festa precisamente para evitar aglomeracións de persoas en determinados lugares, como estaba a correr durante os anos anteriores, porque sobre todo o que queríamos era priorizar a saúde. O evento deixou un importante anuncio para o sector. O conselleiro do Medio Rural explicou que a Xunta está a deseñar un préstamo dirixido ás adegas para que poidan mercar a uva aos viticultores a prezo de mercado, unha liña que estará dotada de 60 millóns de euros. E dándolle unhas condicións financeiras para que non sufran na devolución deses cartos, é dicir, unha vez que compren a uva, manter un préstamo cun ano de carencia e 4 anos de amortización para poder facer frente á compra da uva. Beneficiamos as bodegas, pero tamén beneficiamos os viticultores, porque o que pretendemos é que esa uva se compre en condicións normais de mercado. Dende o sector recoñecen as dificultades que viviron durante a pandemia e que seguen a sufrir pola incidencia da COVID-19. Aínda así, o Consello Regulador lanzou unha mensaxe de ánimo. Que hoy nuestra situación puede ser de esperanza. Los que auguraban que la cosecha 2020 se quedaría en las parras, quienes decían que el precio de la uva se derrumbaría, los que preveían cierres masivos de bodegas, afortunadamente no acertaron. Con la incertidumbre que todavía planea sobre nosotros, podemos decir que la buena cosecha que esperamos en Rías Baixas se transformará íntegramente en el magnífico Rías Baixas